Club Náutico de San Vicente do Mar comenzou xa antes de, sobre o ano 80, poñendo uns pantaláns de quita e pon solo no verán. Pouco a pouco, moita xente empezou a vir, gustaballe moito deixar aquí o barco porque teñen unha zona moi boa para navegar, pero quedaba fastidiada porque despois de setembro pois os pantaláns retirábanse. Bueno, os nosos valores, nós estamos na directiva de fai 4 meses e medio e quixémolo deixar moi claro desde o principio. O queríamos facer un porto que se diferenciara dos demais, pero un tema que está actualmente moi de moda e nós levámoslo moi arraigado, que é o tema da tolerancia, da liberdade. As ventaxas que nos proporciona pertencer a Galicia Caridade son moitísimas, moitísimas. Pero a principal é darnos a conocer, porque moita xente non os coñece, porque San Vicente do Mar está en un sitio que non está de paso de nada. Hai que vir ese proceso, hai que vir e volver pola mesma estrada. Entón, que nos den a conocer deste xeito en outros lugares, venos estupendamente.